Bien, vamos a comenzar la segunda parte de esta xornada con la intervención de Rebeca Blanco. A Rebeca la conocéis todos, es la coordinadora de la sección de Patrimonio del Consello de Cultura Galega y en el resumen de su currículum vitae que os han dado, que lo tenéis delante, como estas sesiones son también grabadas, pues una manera también de manifestarlo a aquellos que lo siguen por streaming, ¿no? Ella es licenciada en Xeografía e Historia, na especialidade de Historia da Arte, es doutora de Arqueoloxía por la Universidade do País Vasco desde 2015. Pertenece ao grupo de investigación de Sincrisis. Ha colaborado con el Instituto de Ciencias de Patrimonio de CSIC hasta octubre del 2013. Su tesis doctoral tiene que ver con la intervención que va a hacer ahora, es sobre arquitectura de paisaxe, fortificaciones da fronteira no sur de Galicia e norte de Portugal. Y además tiene un portal, cosa que yo no sabía hasta que no he leído este resumen, sobre a construcción de una frontera, fortificacións e paisaxe durante la Guerra Hispano-Portuguesa de 1640 a 1668, ¿no? Y en ese momento creo que eres investigadora del Laboratorio de Paisaxe, Patrimonio e Territorio da Universidade do Miño. E a falar de as fortificaciones modernas no Miño, do Miño, reflexión sobre diferentes estratexias para súa posta en valor, ¿no? Dentro de ese contexto que hemos debatido ayer, donde el patrimonio de los ríos no solamente es el cauce, las riberas y las márgenes, sino que es todo un entorno y un contexto más amplio, que ha sido una de las conclusiones de ayer. Rebeca, venga. Bueno. Grazas, Carlos. Bueno, vou a ir un pouco rápido porque quero contar moitas cousas, temos evidentemente un tempo limitado, e porque me gustaría, ao final da charla, intentar a ver se nos queda tempo, para visibilizar, para ver un audiovisual, no que eu participei de maneira secundaria, pero que se chama O Castelo da Froita. Entón, a ver si nos dá tempo, de velo, non? Polo menos unha parte do mesmo. Ben, cando Carlos me convidou a participar nestas xornadas, presentando un pouco todo o que é a paisaxe fortificada do Baixo Miño, a verdade é que penseino bastante, porque mañán temos outro congreso sobre patrimonio e fronteira, no que falaremos en parte dos aspectos, de algún dos aspectos que vou a intentar transmitiros hoxe pero sí que desde perspectivas distintas. Hoxe intentarei falar desde os aspectos relacionados coa posta en valor e a recepción do patrimonio, deste patrimonio en concreto, polo tanto, ese será o eixo da charla, mentras que mañán interésame máis a perspectiva das identidades que se xeran a partir da construcción da fronteira e como eso se materializa no territorio. Ben, a charla está estruturada neses seis puntos que tedes aí, no que intentarei ver un pouco como o río foi o escenario da materialidade dunha guerra, no? Da materialidade dunha defensa e, polo tanto, da construción dunha paisaxe cultural. Formularei tres preguntas que creo que son claves para entender por que a necesidade da posta en valor deste tipo de patrimonios. Como onte saíu o tema de cal debe ser a cadea de accións que se levan a cabo para poñer en valor elementos deste tipo, decidín introducir isto en relación coa xestión, a cadea de valor do patrimonio cultural aplicada a esta paisaxe fortificada. Logo veremos esas materialidades e como esas materialidades construen patrimonios a partir dun proceso precisamente de revalorización dos mesmos. Finalmente, na última parte, intentarei facer, a través de dous exemplos e de unha reflexión, unha visión sobre a versión, recepción e inclusión das comunidades na posta en valor do patrimonio. E se nos dá tempo, como digo, veremos ese documental O Castelo da Froita de Sara Traba. Ben, quería comezar por esta imaxe, porque si algo temos, a ventaxa de traballar, eu son arqueóloga, como arqueóloga con períodos históricos, é que temos moita máis información que os prehistoriadores, o cal para nós, por unha parte unha ventaxa e por outra parte un problema, como veremos, porque moitas veces partimos de ideas preconcebidas, non? Pero sí que no Baixo Miño hai moitísima documentación cartográfica e gráfica, tanto do século quince en adiante, do século quince, XVI, XVII ou XVIII, como este plano, no que en moitas destes mapas topográficos aparece sempre reflexado a presencia desas fortificacións, como vedes aquí, pois isto é a Praza Forte de Monxao, enfrente de Salvaterra, aquí tedes Valença con Tui, etcétera. E, como vedes, toda unha liña que esta de aquí, de fachos, de luminarias dispostas en altura nesa serra que pecha polo norte a cunca do Miño, dando, permitindo un control do territorio desde esta zona elevada. Pois nós digamos que partimos dun certo coñecemento adquirido a través deste tipo de planimetrías. Ben, o río, neste caso, o río Miño, constitúe, como sabedes, a fronteira entre o sur de Galicia e o norte de Portugal, é a zona coñecida como raia húmida, que se diferencia da raia seca, onde non existe este elemento xeográfico que permite visibilizar a fronteira administrativa, e hoxe é un elemento de unión, como vedes aquí a través da ponte da Amizade que une as poboacións de Goián e de Vilanova de Cerveira, pero durante moito tempo foi un elemento de separación, non? E é o que vamos a ver un pouco a través desta presentación, como se construíu a fronteira a través do río, como o río formou parte da mesma, e todo o patrimonio que se xerou a partir deste entorno. Aquí tedes outro mapa tamén de 1728, neste caso, cos límites de pesca do río Miño, onde tamén, como vedes, están representadas todas esas fortificacións. É dicir, é un elemento moi visible, moi visibilizado na cartografía e no imaginario da época, aínda que despois, en moitos aspectos, como veremos, invisibilizouse totalmente, sobre todo na parte galega. Ben, por situarnos xeográficamente, esta é a zona que corresponde á raia húmeda, á separación entre España e Portugal, na zona correspondente a Galicia, é onde nós levamos a cabo dende o 2003, cando tivemos a sorte de participar no plan director Fortrans, logo veremos algo del, no? Focalizado na posta en valor das fortificacións transfronteirizas do tramo baixo do río Miño, e aquí comezaría o que se coñece como a raia seca, que é toda esa fronteira na que non existe un río como elemento diferenciador. E a miña investigación, o que presento hoxe, céntrase precisamente na raia húmeda. Por contextualizar, como sabedes, en 1640 é o momento no que o duque de Braganza toma o Palacio de Axuda en Lisboa e dá comenzo ao que se coñece como a Guerra da Restauración, momento no cal ata 1668 hai unha guerra de posicións, unha guerra na que se consolida a fronteira e que remata en 1668 coa independencia de Portugal. A primeira consecuencia desta guerra na fronteira, especialmente na zona do Miño, foi a transformación dunha paisaxe defensiva que xa existía en época medieval, cunha serie de castelos, de torres, etcétera, situadas nas ribeiras do Miño, sobre todo. No momento en que a partir da firma do Tratado de Alcañices no século XIII, hai unha iniciativa, existe unha iniciativa rexia na que decide dispoñer, protexer a poboación coa construción dunha serie de castelos. Logo veremos algún destes exemplos e a transformación que hai durante o século XVII. E a primeira consecuencia foi a modernización durante este período de todo ese trazado, de todo ese trazado defensivo, porque, como sabedes, en época moderna introdúcese a pólvora, modifícanse as armas, pasamos de armas arroxarizas a armas pirobalísticas e as fortificacións medievais non eran capaces de soportar os impactos, por exemplo, dos canóns. É necesario a búsqueda dunha nova arquitectura, é necesario modificar as trazas da arte militar por unha nova arte moderna que se chama fortificación abaluartada. Ben, a ese <clears throat> momento inicial, no momento en que estala a guerra, en toda esta zona tiñamos unha serie de conxuntos defensivos onde había unha serie de castelos ou torreóns, como é o caso de Valença, La Pela, Monção, en la zona portuguesa, ou Salvaterra, Tui e a Barca de Goián na zona galega. Todas estas, como vedes, hai unha fronteira dual na que temos a un e outro lado do río unha poboación fortificada ou unha torre defensiva que basicamente estaban ocupando os lugares de paso, os pasos de barcas por onde o río Miño era transitable, que había que protexer e nos que xa dende época romana, como é no caso de Lobelle e a Barca de Goián, existen cais, existen pasos, existen vilas asociadas ao comercio que había nesa zona. Pois isto consolídase ao longo do tempo e ao final, como vos decía, en época medieval construénse toda unha serie de castelos. Ben, a construción, a guerra moderna, o que trouxo foi unha transformación radical dese patrimonio, coa construcción de todo un sistema defensivo en cada un destes pasos de barcas, onde xa non solamente había unha fortaleza enfrentada a outra do outro lado, senón que arredor delas, como vedes, constrúese toda unha defensa, toda unha defensa avanzada que o que fai é impedir que o exército contrario chegue ao elemento principal que é a fortificación urbana. Pois no caso, por exemplo, de Salvaterra, que é ocupada en 1643 polos portugueses e estuvo nas súas mans ata 1658, o que fan os galegos é arredor dela construír o forte de Aitona, o forte de Fiolledo, o forte de Fillaboa, e así toda unha serie de elementos que impiden o paso do exército portugués cara a Tui por unha parte e cara ao norte de Galicia por outra. Entonces, como vedes, transfórmase totalmente esta paisaxe, non? Pasamos deste tipo de elementos. Esto que vedes aquí é un debuxo de Duarte de Armas de inicios do século XVI, no que este autor foi reflictindo como era a fortificación da fronteira nese momento. É un documento para nós importantísimo porque permítenos ver como eran os castelos, en que estado estaban, e a partir de aí entender a transformación que se produce no século XVIII. E, como vedes, responde a un tipo de fortificación de planta prácticamente circular, en algún caso ovalada, cunha serie de torres xalonando as murallas, as torres de homenaxe ou de homenaxe, e as barbacás exteriores, que eran un muro baixo tamén con torreóns. E pasamos desto a esto outro. Neste momento, no caso, por exemplo, de Vilanova de Cerveira, que é o que estades vendo aquí, o castelo de Don Dinís, que leva a cabo Don Dinís, que acabamos de ver, estaría situado nesta zona e é prácticamente o que hoxe se conserva en Vilanova de Cerveira desta fortificación medieval, moderna, perdón, o que fan é envolver a vila nesa cinta defensiva que agora está caracterizada pola presencia destas figuras en punta de flecha que se denominan baluartes e que dan o nome á tipoloxía da fortificación que se fai neste momento. Pero, como veredes, ademais de protexer a poboación que xa existía con este tipo de defensas, tamén constrúen outras no entorno, como é o forte de Lobelle ou de Novella. onde estaría o paso do río Miño nesta zona. Como vedes aquí, o Miño estréitase, deste lado hai un cais que nas excavacións apareceu material romano e tamén alto medieval, e deste lado hai unha vila, unha pequena vila romana. Ou nesta zona de aquí, onde estaría o outro paso do río, hoxe en día temos deste lado o Forte de San Lourenzo, que logo veremos, e aquí teríamos o paso que había nesa época. É dicir, como vedes, están as dúas fortificacións protexendo as zonas de paso. Pero na zona de serra, isto é a serra da Gávea, a representación da serra da Gávea, tamén dispoñen toda unha serie de atalayas de control, pois neste caso, tanto do paso dos ríos, como das propias fortificacións, como dos camiños que neste caso conducían hacia aquí a Valença e hacia aquí hacia Camiña. Como vedes, é unha estrutura moito máis complexa do que tiñamos en época medieval. Logo volveremos sobre esta imaxen, pero como consecuencia do estudo realizado na miña tese de doutoramento, tamén previamente no traballo do plan director, o que fixemos foi identificar toda unha estrutura defensiva ao longo do río Miño, que o que fai é construir sistemas fortificados nesas zonas de paso en torno, pois, tanto ás vías de tránsito terrestres, que son estas que recorren en sentido este-oeste toda a ribeira do Miño polo lado portugués e polo lado galego, pero tamén, como vedes, en sentido norte-sur, seguindo <clears throat> as cuncas de outros ríos ou seguindo as vías de tránsito natural, que, por exemplo, neste caso comunica a vila de Monxao con Arcos de Valdevez, e aquí na zona onde se xunta na Portela de Vez, estaría tamén outro pequeno conxunto defensivo. Como vedes, é todo un sistema que va artellando ao longo do río unha defensa a un e outro lado do territorio. Nesta época a fronteira foi móvil, é dicir, unhas veces os galegos ocupaban parte do territorio portugués e a fronteira movíase, e os portugueses ocupaban parte do territorio galego e a fronteira movíase tamén cara ao norte. Esto rompeuse coa devolución das plazas, que foi unha das consecuencias da firma do Tratado de Paz en 1668. Ben, <clears throat> vos decía que quería formular tres preguntas que creo que son importantes de cara a comprender por qué é necesaria a posta en valor deste tipo de patrimonios e, en certo modo, como deberíamos facela. A primeira delas é unha pregunta retórica que eu me fago moitas veces cando fago unha charla tanto deste tipo de fortificación no Baixo Miño como na zona da Raia Seca, e é basicamente canto tempo ten que pasar para que perdamos a memoria histórica do noso patrimonio, que a veces é un fenómeno bastante máis rápido do que realmente somos capaces de percibir. Canto tempo ten que pasar para que pasemos de imaxes como esta? Estas son algúns dos debuxos que vos decía que había na época. Aquí está representado o forte de Amorín, situado no concello de Tomiño, e no outro lado, aquí estaría este outro, que é o forte de San Luis Gonzaga, en San Pedro da Torre, que construen os galegos en esa zona portuguesa cando ocupan San Pedro da Torre para facer unha cabeza de ponte nesta zona. Tiñamos, ao iniciar o traballo, esta memoria, tiñamos estas imaxes. E tamén tiñamos planos de conxunto como este, nos que aparecen representado, como vedes, o forte de Amorín en Galicia, do outro lado o forte de San Pedro da Torre, este outro máis pequeniño que é o forte de Belén, que tamén se conserva, pero digamos que neste momento eran visibles e había unha memoria tanto real como visual, como material, como a través dos planos. Ben, a esta outra imaxe. Isto que vedes aquí é como estaban as fortificacións cando iniciamos os traballos no plan director. Isto é o forte de Amorín, totalmente oculto pola vexetación, e este outro é o forte de São Pedro da Torre, que está no outro lado, coñecido como San Luis Gonzaga, que, como vedes, se sitúan nunha zona de estreitamento do río onde había un paso de barcas. Estaban totalmente invisibilizados. Non solamente invisibilizados á propia vista dos especialistas que traballamos neso, senón que a xente que vivía aquí no barrio da Rotea non sabía que había unha fortificación. Estamos falando de moi pouco tempo entre 1668 e a actualidade, se comparamos coa memoria, por exemplo, que temos dos castros en algúns lugares. A segunda pregunta sería como podemos recuperar esa memoria? Que temos que facer, en primeiro lugar, ese proceso de significación, de investigación e de documentación dos elementos para recuperar isto. Isto que tedes aquí é unha imaxen do mesmo lugar a partir dos datos LIDAR, é un mapa de pendentes obtido a partir dos datos LIDAR, no que bueno, sabedes que o LIDAR o que fai é rexistrar cun láser o punto da superficie terrestre. Eso nos permite saber como é a transformación que ten esa paisaxe, que elementos conserva, etcétera, e somos capaces de retirar a vexetación que o cubre, nese caso, pois ese arborado. E o que vemos debaixo é esta maravilla que é o Forte de Amorín, que é un dos máis, desde o punto de vista formal e de planta, dos máis complexos que temos en Galicia. E se ve desde outro lado, estaría esta estrela de 5 puntas, que é o Forte de San Luis Gonzaga, coa atalaya de Santa Teresa e a liña de comunicación entre ambos. Se vedes, isto que é un plano o datamos en torno a finais do século XVIII porque coñecemos outros planos de Josep Lafuente da zona e que están datados desa mesma data. Como vedes, hai unha similitude impresionante entre que é o plano histórico que sabemos que dibuixaron na época e a realidade do que hoxe en día se conserva. Como vedes, é un elemento, bueno, ten algunhas zonas alteradas como esta aquí ou esta outra media lúa, pero está prácticamente intacto. O primeiro que hubo que facer é recuperar a súa memoria. Nós, como investigadores, como arqueólogos, tivemos que documentar o que había, pero tamén que recuperar a memoria deste elemento para, sobre todo, a nosa traballo como arqueólogos, pero tamén para as comunidades locais. Esta é unha superposición de outro plano do mesmo lugar, de 1730, sobre unha imaxe do voo americano, na que aínda se podía percibir como parte da plaza, da obra coroada que está diante do forte, aínda se percibía, aínda non estaba cuberta totalmente de vexetación, e tiña ademais pois, a planta dun cuartel e de outra construción que estamos identificando posiblemente como unha capela. E a terceira pregunta sería por que é importante recuperar esa memoria e con ela o patrimonio. E espero poder respondela co seguinte parte da charla. Ben, a cadea de valor do patrimonio cultural aplicada á paisaxe fortificada moderna do Baixo Miño é o proceso enfocado dende a xestión integral do patrimonio, mediante o cal nós intentamos documentar este tipo de elementos, significarlos, darlles un valor e, finalmente, poñelos en valor, valorizalos, no? Entón, vamos a ver un pouco o proceso seguido. O punto de partida era este, un pouco mesmo o caso que o que acabamos de ver en Amorín. Isto que tedes aquí é a vila mariñeira de A Guarda, que está no extremo máis occidental do Miño, onde fai desembocadura no Atlántico, e como vedes está oculto tamén baixo unha masa boscosa o que era, o que é o castelo de Santa Cruz, que naquel momento, polo menos na memoria máis recente, tampouco se conservaba, e eu mesmo, eu non sou exactamente da zona, pero si de moi cerquiña, de o meu avó é de San Miguel de Tabagón, alí no Rosal, e vamos moito á Guarda. Eu non coñecía a existencia deste elemento hasta que empezamos a traballar aquí. Pois todo esto, un castelo, ademais, maior, de maiores dimensiones incluso de que era a Guarda histórica en aquel momento que se construye aquí. É importante reivindicar a figura de Jaime Garrido Rodríguez, é un arquitecto vigués que, como moitos sabedes, traballou na recuperación de moitas das arquitecturas que se perderon do Vigo histórico, do Vigo decimonónico, ecléctico, e que fixo un traballo importantísimo en todo o Baixo Miño. No ano 1972 dedicouse con fondos propios a documentar todos os elementos que se conservaban nesta zona, levantando planos topográficos de todo o que coñecía, non, do estado naquel momento. Para nós foi un documento clave porque moitas destas estruturas se perderan, xa non existían, estaban destruídas por diferentes intervencións, pero ademais permitíanos, no caso de si conservarse, comprobar como se foran deteriorando moitas destas estruturas entre 1982 e o momento do inicio do plan director, que era o ano 2003. Se volvemos a esta pregunta, estábamos falando de patrimonios invisibles, de casi de xigantes ocultos que debíamos recuperar mediante un proceso de resignificación dos mesmos, que implicaba, como digo, un traballo de coñecemento, un traballo de significación, de valorización e, finalmente, de posta en valor. Esto que tedes aquí, esa é a representación da cadea de valor do patrimonio cultural, na que hai toda unha serie de instancias valorativas nas que debemos traballar encadenadas unha detrás de outra para identificar, documentar, significar, valorar, conservar e finalmente valorizar os elementos. Cando conseguimos facer isto, o que facemos é crear narrativas, é dicir, unha vez que conseguimos documentar os elementos patrimoniais que nos interesan, neste caso a fortificación do Baixo Miño, podemos dotar de contido o coñecemento dese patrimonio. E ao mesmo tempo iniciar un proceso de patrimonialización de elementos que ata ese momento non se consideraban como tal. Como sabedes, o patrimonio é aquelo que nos sancionamos como tal, nós como sociedade, a través, pois, das administracións públicas, dos traballos expertos, etcétera. Pero ten que haber un traballo de sancionamento dese patrimonio. Pero, ademais, creíamos que é importante incluír unha última parte que é a recepción do patrimonio, é dicir, todo este traballo de maneira conxunta coa sociedade, como a incluímos no proceso de elaboración e, sobre todo, creíamos que era importante facer narrativas inclusivas na que as comunidades locais estiveran presentes desde o primeiro momento da cadea de valor, desde a fase de identificación, o cal non sempre é posible por diferentes momentos, motivos, pero sí creo que é importante reivindicalo e intentar levalo, intentar que se realice. Ben, a min gústame moito esta imaxe porque creo que conta moitas cousas, non conta esa é unha visión desa paisaxe fortificada e tedes o río Miño na zona de, esto é Vilanova de Cerveira, esta é a Illa dos Amores, así chamada precisamente pola forma de corazón que ten, aquí tedes a desembocadura, este é o pico do Gois, e como vedes está toda esta zona envolta por unha cadea montañosa que pecha o val polo sur, no caso portugués, e polo norte, no caso galego. Nós estamos no Alto do Cervo e estamos precisamente poñendo en valor este patrimonio. O sea, un dos traballos que fixemos máis intensivos, unha vez coñecido hasta donde podíamos a paisaxe cultural do Miño, foi traballar con distintas comunidades, tanto de expertos como de administracións, como comunidades locales, asociacións veciñais, nenos, escolas, etcétera, ensinando o que coñecíamos desto e ao mesmo tempo coñecendo o que eles sabían deste espazo, non? Entón, a pregunta é eso, como podemos narrar unha paisaxe que é algo moi complexo, moito máis complexo que un xacemento único, non? E aquí un pouco volvemos á pregunta que facíamos antes, por que é importante facer isto? Ben, e este é un exemplo que a mí gústame moito porque creo que é bastante significativo da fraxilidade do rexistro arqueolóxico, da fraxilidade do rexistro documental e da importancia de facer ese traballo da cadea de valor do patrimonio para dotar de contidos reais e de narrativas reais aquelo que queremos poñer en valor. Esta imaxen que vedes aquí é o pouco que nos queda da atalaya que os portugueses construíron en 1665, unha vez que ocupan a vila de A Guarda, na desembocadura, nunha pequeno penedo que había na desembocadura de, non, perdón, na bahía de A Guarda, onde hoxe está o porto, e que foi destruído polo Concello en 1948, precisamente porque era necesario ampliar o malecón, facer un espolón nesa zona, un espigón, perdón, nesa zona onde ter os barcos, gardar as redes, etcétera. Entonces deciden eliminar este elemento. Foi unha acción xa moi criticada en aquel momento, a mediados do século XX, porque hoxe en día, se ides a ver o escudo da Vila da Guarda, este é o elemento que aparece no escudo. É dicir, algo que simbólicamente estaba na memoria colectiva e actual da paisaxe urbana desapareceu. De repente, eliminámola. Ben, afortunadamente temos esta fotografía de Bucci Huet de finais do século XIX e tamén temos este outro grabado de Avendaño que aparece na ilustración galega e asturiana, que a min resultoume moi interesante no meu traballo de análise deste elemento, porque se vos fixades, bueno, como vedes, o grabado está basado literalmente na imaxe, na fotografía, pero sustitúen os nenos por uns pescadores coas súas redes e, ademais, cambian algúns aspectos da atalaya. Se vos fixades, a atalaya é un elemento de mampostería, non sei se se aprecia moito, que ten unha ventana alta, unha aspilleira característica deste tipo de elementos aquí, e, sen embargo, no debuxo aparece unha ventana na parte baixa. Ten unha porta dintelada que se mantén tamén no grabado e convirten esta sombra nunha vela dun barco, etcétera. O sea, fan pequenas modificacións a través dunha representación, unha fotografía non deixa de ser tamén unha representación. Hoxe temos isto. Esta é a atalaya que, por iniciativa do Concello, construída a través dunha escola taller, se fixo para cubrir esa demanda social da recuperación deste elemento. Primeiro, non está onde estaba anterior, é dicir, hai unha ubicación distinta, colocouse no outro lado do porto. E como vedes, temos ventás baixas e non altas, temos unha porta de medio punto e non unha porta adintelada, é dicir, temos unha construción de sillería, de cantería e non de cachotería, como sería a atalaya orixinal, é dicir, hai unha serie de cambios que son consecuencia de que non hai un coñecemento previo e necesario para recuperar este elemento para a memoria colectiva, o cal non deixa de ser importante que se fixera porque sí que recupera outros valores. Non só temos que xestionar, non só temos que recuperar a memoria do que perdimos, senón que incluso temos que xestionar a recuperación da memoria que nós fixemos na actualidade. Bueno, aquí é simplemente un plano de Gonzalo Luis da Silva Brandao, onde estaría localizada esa atalaya neste lado do porto, mentras que ahora a reconstrucción está aquí. A mí parece un exemplo moi bonito porque permite ver un pouco como esa cadea de valor, cando queremos traballar con certo rigor, é importante levala a cabo en todos os seus procesos. Ben, non me vou deter moito no plan director, simplemente deciros que no ano 2003 iniciouse un traballo para estudar esta paisaxe e para recuperar as fortificacións transfronterizas do Miño, un patrimonio, como digo, bastante olvidado. Intentouse traballar en algúns puntos coa cidadanía, o cal non sempre foi posible por distintos elementos que non veñen ao caso aquí. Os directores foron os arquitectos Antonio Oyuela, Fernando Cobos e Jaime Garrido, pero realmente había un equipo multidisciplinar que traballamos en diferentes ámbitos, no noso caso, no que sería na documentación, nos traballos arqueolóxicos para comprender este territorio. E foi, como vedes, unha iniciativa levada a cabo por parte da Xunta de Galicia. Por recoller un pouco os datos que comentaba onte Rosa Teira con respecto aos exemplos de Newcastle e do patrimonio inglés, en este caso, a partir da entrega do plan director no ano 2004, lévanse executando diferentes iniciativas financiadas por unha parte por fondos Interreg ou por outra parte polo 1% cultural ou ambas, dependendo do elemento. Pero, dende o meu punto de vista, son iniciativas, como veremos, illadas, é dicir, aquí estamos falando dunha elemento territorial que colle a varios concellos. con intereses distintos, con signos políticos distintos, con actividades distintas, enfoques diferentes sobre o patrimonio, sobre o turismo, etcétera. E mentras non comprendamos que unha paisaxe é un elemento transversal que afecta ao territorio e non actuemos como tal, ao final non haberá unha comprensión total do mesmo, non? Entón, hai iniciativas por unha parte en A Guarda, por outra parte en Tomiño, por outra parte en Salvaterra, pero non están dentro desa lectura completa da paisaxe, non? O obxectivo xenérico, como vedes aí, era a documentación e diagnóstico das fortificacións e a elaboración dunha serie de propostas de actuación que son en parte as que se levaron a cabo posteriormente. E entendíase esta paisaxe como un recurso territorial, pero realmente non se comprendeu, dende o meu punto de vista, a paisaxe como tal, sino que había fortificacións que estaban nun territorio, que son cousas distintas. Entendéronse tamén que este recurso era importante para o desenvolvemento turístico da zona e para a valorización da paisaxe fortificada, como así se fixo en algúns destes elementos. Ben, en canto á materialidade, os patrimonios que había que hai no Baixo Miño, intentaremos facer un recorrido pequeniño para comprender como ir da fortaleza á paisaxe. Novamente, volvo a poñer a imaxen de Duarte de Armas, do castelo de Vilanova de Cerveira, perdón, non sei que é isto, na que nos recolle, temos a sorte de contar con este documento que recolle a situación destes castelos a inicios do século XVI, antes da súa transformación dunha arquitectura que respondía á arte militar medieval a unha arquitectura que responde á arte militar moderna. No Baixo Miño hai diferentes tipos de patrimonio fortificado que van desde elementos da Idade do Ferro, como ese castro que tedes aí que localízase no concello de Oia, ou o propio castelo de Vilanova de Cerveira, unha estrutura, como vedes, de planta circular, con unha serie de torreóns que envolve a unha población, e arredor da cal foron crecendo outros elementos urbanos, torres tamén característicos de época medieval sobre pequenas motas, como sería o caso da Torre de Fornelos, ou o que é a gran implantación da fortificación moderna ao longo do século XVII, XVIII e en algúns casos rematada no XIX, cuxo exemplo máximo ou máis importante sería a Praza Forte de Valença. Que tedes nesta imaxe na que podedes ver, bueno, como esa fortificación moderna envolve o que sería a vila medieval, que localízase nesta parte de aquí, cunha serie de baluartes, de fosos, de camiños cubertos, de medias lúas, de rebelíns, que o que fan é protexer a esa poboación xa existente, cunha estrutura medieval, como vos dicía, que localízase no paso de Barcas en fronte de Tui, esta é a cidade de Tui, o paso de Barcas estaría aquí, moi perto de onde está a ponte de Ferro, e que, ademais, bueno, dotouse de outras elementos exteriores, como sería a obra coroada onde está o polvorín, os cuarteis, etcétera, na colina do Bon Xesús. Ben, como vedes, a arquitectura casi desparrámase na paisaxe. Pasamos dunha estructura concéntrica moi característica das vilas medievais a un elemento que vai ocupando cada vez un territorio maior e que precisa de defensas complementarias para evitar que o enemigo chegue ao elemento máis importante, que era a cidade onde estaba a poboación. É necesario cambiar de modelo porque o que tiñamos de época medieval eran estas grandes torres, esta é a torre de la Pela, que é o único que nos queda do castelo que había nese momento, todo o que é o recinto defensivo foise destruindo pola construción do núcleo urbano. Aquí tedes esa mesma imaxe no Duarte de Armas, fixadevos como a poboación xa fora crecendo fora do recinto. Isto é o que lle pasa cando atacas un forte medieval. con armas de fogo. Non está preparada para este tipo de elementos, produce impactos importantísimos e é todo o que leva, bueno, esta é unha recreación do ataque polas tropas españolas a Torre de la Pela cando reconquistan Salvaterra a través da ocupación de primeiro de la Pela e logo de Monção en 1658. É necesario introducir o cambiar, introducir un novo modelo que é este, a fortificación abaluartada, donde as murallas son máis baixas, están ataludadas, xa non son de sillería, sino que se emprega a cachotería ou de gran tamaño, teñen as garitas nas esquinas para controlar o que entra, están rodeadas por un foso, cada cortiña, que é o elemento que une dos baluartes, está protexida por unha media luna. Como vedes, é unha arquitectura máis complexa e de diferentes características á medieval. Aquí teríades unha planta de como a fortificación medieval, o que debuxa Brandao en 1758, envolvía a ese castelo que é prácticamente o único que se conserva. Temos un recinto abaluartado que inclúe a población que fora crecendo no exterior das murallas de Vilanova de Cerveira e un hornabeque orientado ao paso do río controlando a posible ocupación por parte de tropas españolas. Hai un cambio de arquitectura, pasamos dunha arquitectura construída con elementos moi altos, con torres que teñen unha posición sobre o territorio casi señorial, un pouco, en certo modo, visibilizando esa maneira de entender a realidade en época medieval, a unha arquitectura, como vedes aquí, isto é a entrada pola Porta da Gavarra á Praza Forte de Valença, un lugar quizás dos menos coñecidos, pero para min máis bonitos desta fortificación, onde, como vedes, temos as murallas que protexen a vila, unha defensa máis baixa que unha tenalla controlando o acceso, un revelín que controla esta zona de paso do río, por debaixo habería un foso, por debaixo habería unha media luna, é dicir, unha defensa que vai baixando en altura para que o elemento superior poda controlar o seguinte, e o seguinte, o seguinte, e o seguinte, o seguinte, como si fora casi unha muñeca rusa, non? Hai un cambio de concepto, polo tanto, pasamos eso destas estruturas de planta circular a elementos que se desparraman no territorio, que son máis abranguentes e ocupan un espacio moito maior. Hai un cambio de estrategia, como vos comentaba antes, xa non hai esa dualidade simplemente entre un elemento enfrentado a un lado do río e outro, como vedes aquí entre Valença e a cidade de Tui, senón que ahora, neste momento, ademais destos dous elementos, aquí tes Valença e aquí Tui, ao redor constrúense todo un cinturón de peche das fortificacións, das estructuras urbanas fortificadas que impide que as tropas, neste caso os galegos, ocuparan o paso do río. Isto son os exemplos que vimos antes de Amorín e São Pedro da Torre controlando este paso. Pois o que fixeron os portugueses é pechar Valença para impedir que os galegos chegaran a esa cidade. É dicir, vaise facendo unha defensa que non soamente controla en altura a propia estructura defensiva, sino que tamén o leva ao territorio. O que se fai é os principios da fortificación abaluartada que se postulan neste momento non só se levan á arquitectura, senón que tamén se levan ao territorio, á paisaxe. Nos fixemos un estudo do cálculo de visibilidades para saber que se controlaba desde cada fortaleza, a 800 metros para que é onde distingues a unha persoa con total claridade e a 2 quilómetros que é onde distingues un movimento de tropas, para saber por que as fortalezas estaban colocadas onde estaban colocadas e que parte do territorio controlaban. Se isto aplicamos de maneira múltiple, é dicir, observamos todas as visibilizacións, é dicir, dende cantas fortalezas eu controlo este punto ou dende cantas fortalezas eu controlo este punto, como veredes, tedes aquí unha escala, o máis claro é aquí en blanco o controlo desde 0 puntos, en laranxa desde 1 e no azul desde 12. Si fixádevos como nesta zona do conxunto de Goián, Vilanova de Cerveira, As zonas máis controladas son esta de aquí e esta de aquí. Para que os fagades unha idea, por aquí pasa o Miño, a vía fluvial, por aquí pasa a vía terrestre que comunica Camiña con Valencia do Miño, a vía terrestre, e por aquí a de comunicación en Galicia entre Tui e a Guarda. Es decir, as fortalezas colócanse controlando os pasos do río, as vías fluviais, as vías terrestres que hai en todo este entorno. Si esto o completamos coa visibilidade dende os fachos, desde eses elementos das zonas altas, veredes que prácticamente ningunha parte do territorio queda sin control por algún tipo de estrutura defensiva das que se fixeron neste momento. Ben, o que fixemos a continuación foi analizar as cuencas fisiográficas, es decir, o espacio xeográfico que controlaba cada un destes conxuntos. No caso de Goián Vilanova de Cerveira, como vedes, está constreñido entre a Serra do Argalo, perdón, no norte, na zona galega, e o que serían as serras da Gávea, Salgosa e Cobas, na parte portuguesa. Entonces, todo este espacio está controlando, como vos decía, as vías, vale? Por aquí ven o Miño, por aquí ven a vía terrestre portuguesa, aquí a galega, e ademais ese territorio que queda pechado pola propia orografía. E fixadevos como, cando superpoñemos estas vías, como coincide cos puntos de maior control. Esto nos levou a esto. Si esto o multiplicamos, aplicamos este estudo, pois, en Goián, Vilanova Cerveira, a Guarda Camiña, bueno, en todos os elementos onde hai conxuntos defensivos, o que comprobamos é que é un sistema moi complexo que o que vai facendo é, a través de diferentes conxuntos, dominar todo o territorio, controlar todo o territorio, todos os pasos de barcas que, como vedes, están marcados, non sei se aprecia moito, en amarelo por estas flechiñas, pero ademais tamén todas as vías de comunicación, tanto en sentido norte-sur como este-oeste, como comentaba antes, de maneira que si as tropas pasan por algunha parte, son controladas por algún deste tipo de elementos. Chegados a este punto, xa temos unha narrativa, vale? Xa coñecemos como se construí esta paisaxe, como foron feitas as fortificacións, a que tipo de estratexias correspondían e a que tipo de arte militar correspondía. É isto suficiente para poñer en valor esta paisaxe cultural? Entraríamos na última parte, na da reversión, recepción e inclusión, que é a última parte da cadea de valor no que vos decía que era importante facer narrativas inclusivas, que contaran coas comunidades locais, cos distintos expertos que traballan nesta línea e non expertos, co diferentes públicos que, en certo modo, por unha parte son partícipes da construción deste patrimonio, da sanción deste patrimonio, da xestión, do coidado, en certo modo, da súa valorización. A revalorización do patrimonio baséase en tres aspectos, en moitos máis, pero en tres. O uso, é necesario un uso, o aprecio social, se non existe, como víamos onte, o noso traballo non vale para nada, a relación coa identidade e coa memoria. É necesario que as poboacións locais se identifiquen con un patrimonio, primeiro para recuperar esa memoria, despois para dotar de contido as narrativas e despois para que a revalorización sexa feita desde dentro, non desde arriba. É cando así é cando non funciona. A partir dos traballos que realizamos no plan director, que en certo modo supuxeron unha resignificación das fortalezas e da paisaxe do Miño, sí que puxéronse en marcha toda unha serie de iniciativas locais que facían, pois, desde xeiras, diferentes visitas guiadas, traballos cos... Hai un traballo precioso por parte dun colexio en Goián, no que os rapaces fixeron unha maqueta das fortificacións, un libro que a verdade é maravilloso, que en certo modo supuso un reencontro das comunidades locais e das xente, dos rapaces co seu propio patrimonio, non? Hoxe en día son os mellores coñecedores do que teñen alí. Esta dinámica supuso entón que a propia paisaxe fortificada en algunhas zonas estea funcionando como un recurso cultural. Pero en algunhas zonas, porque, como vos decía antes, non hai unha estructura, non hai unha comprensión da totalidade do territorio e logo, Poreivos un exemplo con respecto a esto. No proceso de significación nós detectamos importantes diferencias entre Portugal e Galicia. Galicia pode ser extensivo a España. Na construción da fronteira, por unha parte. Para nós ten un significado que é moi diferente do significado que ten para os portugueses. Para nós foi a perda dun territorio e para eles a consecución da súa independencia. E eso xa conleva de partida significados distintos que, en certo modo, afectan a propia construcción do patrimonio. En certo modo, a xesta da construcción do Portugal moderno da súa independencia vén de este tipo de elementos. Polo tanto, para eles, resignifican a súa realidade máis recente. Para nós, foi unha perda. En certo modo, a maior parte das fortificacións invisibilizáronse consciente ou inconscientemente. No proceso de revalorización, polo tanto, tamén había diferenzas entre Portugal e Galicia. A maior conservación dos elementos fortificados sempre viña da parte portuguesa, que mantivéronse, en certo modo, non só na memoria, sino tamén a través da súa materialidade. Valença, o estado de conservación da vila de Valença como fortificación, ademais de que hoxe en día sea un centro comercial, etcétera, o elemento en sí está totalmente conservado é absolutamente contrastable co que pasa enfrente en Tui, onde houbo que facer todo ese proceso de recuperación da materialidade e resignificación das fortalezas, porque non existía. En Galicia, o proceso de invisibilización que houbo, como vimos ao principio, de todos estes elementos, que tamén afectou en algúns casos a Portugal, pero sobre todo que eran as fortalezas secundarias. As principais nunca se perderon na súa materialidade, na súa memoria. Tentou correxirse a través do plan director e todos os traballos que logo cada un dos investigadores que formamos parte del fixemos pola nosa conta. Foi necesario recrear ou, en certo modo, crear en algúns casos, unha memoria, un aprecio e un uso social que son o que fan sentido ao proceso de posta en valor, de revalorización. Ás veces foi necesario inducilo artificialmente, outras foi necesario recuperar a memoria do olvido, que estaba aí, pero non se lembraba. E outras foi necesario recuperar a súa materialidade. En moitos casos, todas estas dinámicas tiveron que funcionar de maneira conxunta. E vou tentar mostralo a través de dous exemplos. Se non facemos este traballo de memoria, uso social e de recuperación, as fortalezas acaban sendo novamente invisibilizadas. Este é o exemplo de Goián, da fortaleza de Goián, de San Lourenzo en Goián, na que hubo unha inversión importantísima con varios interregs, recuperáronse as estructuras, utilizáronse propostas novas moi interesantes, por exemplo, neste caso o uso da madeira, pero non había unha conexión coa comunidade local. Entón, como esa conexión rompeuse, porque antes era encargada de facer as limpezas e chegou un momento, isto pasou a manos públicas, esas limpezas xa non dependían das comunidades locais. Polo tanto, comenzáronse novamente a invisibilizar esas arquitecturas nas que se invertira tanto diñeiro. E vou, como vos decía, a rematar con dos exemplos, un sobre a recepción e uso do público do patrimonio no Baixo Miño e outro sobre un exemplo que pode ter moitas lecturas. Este é o Forte de San Lourenzo do que vos estaba falando agora, bueno, aquí a superposición dos planos, como vedes, o Forte de San Lourenzo este que curiosamente constrúese unha vez rematada a guerra, cando se devolven as plazas, destrúense as fortificacións terreiras que son esta de Nosa Señora da Concepción e das Chagas, está totalmente oculta, pero enteira, consérvase enteira, e cos materiais constrúese un novo elemento na zona do paso do río, que pretendía manter unha das plazas máis importantes que había na zona. Este é o estado, unha vez rematadas esas reconstruccións, coa, bueno, recuperación da media lúa, de varios baluartes, etcétera. Bueno, aquí tedes parte dos procesos de restauración levados a cabo, do pozo, do adarve, o do baluarte de San Diego, que, como vedes, utiliza esta estructura de láminas de madeira. E isto é o que pasaba 4 anos despois de levarse a cabo a intervención. É dicir, a maleza estaba totalmente cubrindo ese patrimonio restaurado que xa se volvera esquecido en cuestión de 5 anos ou de 4 anos. En fronte, en Vilanova de Cerveira, non sei se o coñecedes, temos un espazo patrimonial, residencial, de formación cultural, de ocio, onde hai unha feira que a xente acude en cantidades todos os sábados, eu mesma. É un espacio vivo, totalmente vivo. E como é vivo e participa a cidadanía e as accións se fan de maneira que se conta coa xente, é un espacio en constante transformación que, por unha parte, no que conviven os usos contemporáneos e as realidades actuais con a cidade histórica, ou o que nos queda da cidade histórica. Aquí tedes unha imaxen do que sería a vila medieval, do pouquiño que queda da fortaleza moderna, que foi totalmente cambiada cando foi necesario construir o ferrocarril pegado ao río e a vía de tránsito que comunica con Valença. E só cando, en certo modo, se asumiron os criterios do plan director e decidiuse xestionar o Forte San Lorenzo de forma integral, contando co seu espazo, contando coa comprensión global deste elemento, coa parte de enfronte, etcétera, comenzaron a cambiar as cousas. Foi cando se construíu o espazo Fortaleza, neste caso con fondos do 1% cultural, fixéronse unhas gradas, etcétera, etcétera. Se logo no debate nos queda tempo, volveré sobre un aspecto con respecto a esto. Pero está vacío. Está vacío, non hai xente. Prácticamente non hai xente. Hai xente en determinadas épocas do ano que van alí, no verán, os que somos locais, que vamos a bañarnos á playa. Pero non hai a vivencia que hai do outro lado, porque sigue habendo unha desconexión coas comunidades locais. Polo tanto, é suficiente isto, é suficiente que invertamos tanto diñeiro para que as cousas sigan, en certo modo, como estaban. Outro exemplo é o castelo de Santa Cruz. Esta é unha imaxen aérea da vila de A Guarda, sacada dende o Tegra, cando o Tegra non tiña, non estaba cheo de piñeiros e de eucaliptos. E como vedes, bueno, aquí está a vila mariñeira, fixádevos, este é o forte de Santa Cruz, a superficie que ten, que prácticamente domina todo o norte, o noreste da vila, e todo o paso que comunica por aquí desde a Guarda hacia Tui, pero tamén hacia o norte, seguindo a costa cara a Oia. Está colocado estratéxicamente nunha zona de comunicación que separa o Monte Torroso, onde inician esta serra, con Santa Tegra. E esta era a realidade, xa non do plan director, porque esta fotografía é un pouco posterior, de cando xa comeza a recuperarse novamente este elemento que estaba totalmente oculto, como vos ensinei ao principio, por un arborado. O Forte de Santa Cruz, a partir da desamortización, foi vendido a particulares, foi vendido en partes, dentro do mesmo fixeron unha construcción, plantaron especies e árboles tanto autóctonos como foráneos, e foi crecendo un bosque no interior, un bosque de froitas, un bosque de diferentes especies, que hoxe en día é un espazo recuperado grazas ás iniciativas posteriores ao plan director. Comezouse unha tala, comezouse todo un proceso de restauración das fortificacións e dos elementos que había dentro del, e decidiuse, bueno, coleime unha imaxen, decidiuse, perdón, recuperar este edificio como unha pequena sala para talleres, exposición, auditorio, non? Que foi, bueno, e todo o lugar é un espazo aberto que a xente pode visitar, onde se realizan concertos, bueno, un espacio realmente cultural. Foi un traballo de moito tempo, que iniciouse no ano 2005 e inaugurouse, aquí tedes a imaxen da, esta non foi a inauguración oficial, houbo unha inauguración oficial posterior coa ministra. Xa non me lembro do nome, pero houbo unha inauguración anterior para a xente, que foi esta, na que a xente estivo alí, comeu alí, pasamos o día, e a verdade, houbo o sentimento de todo o mundo era por fin volvemos a recuperar este elemento para nós. Aquí sí houbo unha identificación de todo o proceso coas comunidades locais porque en certo modo participaron dela. Aportaron fotografías, aportaron historias, aportaron lendas, historias de vida, etcétera, etcétera. E houbo, desde logo, un interés por parte do Concello, unha colaboración por parte da Xunta de Galicia, é dicir, unha colaboración interadministrativa que é necesaria tamén para que este tipo de traballos funcionen. Aquí está a rehabilitación, que, por certo, foi premiada, e dentro dela decidimos facer unha pequena exposición da cal estou bastante orgullosa, non pola exposición en sí, sino porque é bastante modesta, senón porque a idea inicial era, como esto é unha exposición sobre o Castelo de Santa Cruz, ten que ser só unha exposición sobre o Castelo de Santa Cruz. E volvíamos outra vez ás ideas, en certo modo, minifundistas de esto é meu, eu poño os diñeiros, entón vamos a traballar sobre o castelo. E ao final, con boa vontade por parte do Concello e das administracións locais, conseguimos facer comprender que isto é parte dunha estructura maior, entonces que teñamos que traballar dende a perspectiva da paisaxe, do territorio, senón non tiña sentido. Estou ademais orgullosa porque para isto decidimos reaproveitar as estructuras que tiñamos de outra exposición que se fixera hai 5 ou 6 anos, é dicir, non foi unha inversión económica enorme, sino que aproveitouse, por unha parte, o coñecemento xerado a partir de todos os traballos anteriores e, por outra parte, o reciclaxe, que ao final é un elemento que nos caracteriza os galegos e as galegas. Ben, fixemos tamén, dentro deste contexto, un audiovisual que é Orixen da Lenda, que se proxecta alí e que ten unha perspectiva máis clásica de explicación a modo documental do lugar e tal, pero logo fixemos coa axuda de Sara Traba, que é unha cineasta, un documental que era o Castelo da Frota, que como levamos unha hora me parece que non vou poder proxectar, pero simplemente quería poñervos a parte final. Chámase o Castelo da Froita porque é un traballo que traballa cos vecinos, no? Coa recepción do patrimonio por parte da veciñanza, que supuso para eles o castelo na súa historia pasada, na súa historia recente e como perciben o traballo que se fixo alí. Simplemente quería poñervos dous pequenos cortes, pero bueno, se tedes tempo, mirádeo. Es entrevista a un neno, a un pescador, a unha muller que ten unha pescadería, a unha muller que ten unha peluquería, o sea, xente local e as súas percepcións. Non se trata do elemento, sino se trata das percepcións da xente, porque volvemos ao de antes, non ten sentido facer isto se non contamos coas comunidades. Bueno, simplemente, como vos digo, quería poñer parte do documental. A primeira vez que fun ao castelo impactoume moitísimo porque esta é Ana María. Soy de La Guardia. Tengo dos hijos gemelos, bueno, mellizos, porque es niño y niña. La abuela Domitila Mauri era la que vivía en el castillo, con su abuela. Por lo que decía mi abuela, su abuela había sido dueña del castillo durante unos años. Siempre decía que aparte de frutales, árboles y todo lo que había allí, que había dos pasadizos, que uno iba a la Arena Grande, desde el castillo, y otro iba a la Atalaya, que iba por debajo del puerto y que iba hasta la Atalaya. La atalaya que había antes, que luego se derribó. A atalaya é un elemento simbólicamente moi interesante da vila, porque Gustó mucho. A lo mejor E decidiron nun momento determinado Querías que recuperalo, escoitarades a Ana María volvendo a dicindo a facer súa percepción pasado do na castelo. atalaya anterior. Me gustó mucho. A lo mejor pues me quedó un poco de pena que la casa, ahora como mezclan lo moderno con lo. Polo antiguo, pues... Pero bueno. Pero ahora hai un proceso de rehabilitación no que temos que recuperar un edificio e hai que primar a conservación. As nenas alí xogaron aquilo tan natural, tan non sei, enchía un de vida, polo menos eu penso, eu. Tres recordos, había un galiñeiro, e a señora tiña uns pitos e unhas galiñas, non? Era de árboles, plantas, flores, frutales, había de todo. E tiña campana, unha campana que tiña un sonido. Sí. Sí, que botaba o sonido porque se oía arriba. É que non sei como explicalo o que eu sinto, non? E a porta, creo que aínda é a mesma porta que hai agora. Era unha porta que cualquiera que entraba alí. Madeira. Sí, madeira. Eu creo que o mismo portal que tiña, que ten agora. Xa conozo. Fui unha vez sola. A ver, é moi bonito agora, pero eu teño recordo de antes. E levei unha pequena decepción. Eu entendo esa percepción da xente como unha pérdida daquel bosque. O que intentamos facer aquí foi documentar a través de esas catro persoas, bueno, ademais de Chelo está Cheli, a súa filla, que tamén dá a súa opinión, pero fundamentalmente Mario, que é un rapaz, Dino, que é un pescador, Ana María, que é a pescantina, e Chelo, que é esa muller que está na peluquería, as súas percepcións sobre este lugar. E chámase o Castelo da Froita porque todos iban alí, ou eles, ou no caso de Mario, o seu avó, a coller froita. Entraban alí a coller froita. Un te fala de manzás, outro te fala de castanas, outro te fala de uvas, outro te fala de laranxas, pero o elemento, digamos, de conexión casi entre eles era a froita, a presencia dun elemento alí que tiña unha maxia porque estaba envolto en ese bosque, etcétera. E cada un deles vive o castelo actual de diferentes maneiras. Mario, o neno, como un lugar de lecer, Dino como un distanciamento, porque a súa nai fora criada alí e non quería entrar no castelo. Ana María, con certo entusiasmo, pero contrapondo a modernidade e a antigüidade do lugar, da recuperación do lugar, e Chelo con nostalgia e con certo rexeitamento do que se fixo fronte á necesidade dun reencontro. A idea de traervos esto ao final era precisamente porque creo que a posta en valor non ten sentido sin un traballo previo que debe incluir todas esas fases para recuperar a significación dos lugares, pero tamén un traballo coa xente, senón non ten sentido. Moitas grazas. 5 minutos, sí. Bien, gracias, Rebeca. Yo creo que tu intervención enlaza muy bien también con la de Rosa de ayer, en donde hablaba de paisajes ingleses como Newport, que son los paisajes de la guerra, que necesitan, como has dicho, me ha gustado mucho una narrativa, un relato para recrear la memoria, una memoria que tiene una parte histórica en lo que es la transformación de los sistemas de fortificación, con tratadistas incluso españoles como Cristóbal Rojas o franceses como Vauban o Benidorm, ¿no? Pero me parece que esta conclusión de la escala territorial y de la necesidad de interiorizar por parte de la gente con la distinta visión que tienen desde Portugal, España, pues a mí me parece que está muy bien el ejemplo que has traído. Sabes que en este momento, desde el Concello de Tomiño, se va a hacer una pasarela para intentar construir un parque transfronterizo, por lo tanto que va a contribuir a esa unión, ¿no? Bueno, como a Rebeca no va a estar después en la mesa redonda, si hay alguna pregunta rápida, fenomenal, ¿eh? Teresa, venga. Bueno, máis que unha pregunta, quería facer un comentario sobre esta última parte. Teresa, espera, que te pasa? No? Sobre a cuestión da significación e da distinta significación das fortalezas a un lado e outro da. Do río, no? Do Miño. Escoitaba non hai moito a profesora Renata Araúxo que decía que o reino portugués constrúese a sí mesmo construíndo fronteira e construíndo fortalezas e construíndo vilas e construíndo fortalezas sobre as vilas e vilas dentro das fortalezas. Entón, con unha ocupación da fronteira e con un poboamento, bueno, porque necesita esa reafirmación, ¿no? Pois, de algunha maneira, a construcción das fortalezas do lado norte, da beira norte do Miño, sería unha especie de resposta, ¿no?, á construcción desa fronteira. Entón, está claro que a significación desos eventos é distinta dun lado e do outro. Realmente, é dicir, efectivamente, é necesaria unha narrativa experta para poñer en valor, polo menos, do lado da beira norte, esas fortificacións. A dificultade é como esa narrativa experta chega á xente, porque a apreciación do patrimonio, é dicir, a identificación cun castro donde todos vemos de alguma maneira a orixe, de onde baixamos as aldeas, as vilas, é moi inmediata, pero mellor con estes elementos que son, pois, unha implantación desde un poder un pouco alleo que ven a implantarse e bueno, pois, con unha intención de reforzar e de definir esa fronteira, é máis difícil. Como a dificultade de crear estrategias específicas para esa valorización, porque tendemos a utilizar os novos recursos con independencia de cal sexa o patrimonio e cal sexa a significación que ten ese patrimonio. Eu simplemente quería comentar esto e hai unha iniciativa na que eu participei como espectadora no outro lado da raia húmeda do río, que chaman Portas do Tempo, que organiza a comunidade intermunicipal do Miño e do Limia, e que utiliza, é unha iniciativa que utiliza cada unha das vilas como porta de un percorrido cronolóxico temático sobre todo o conxunto desos municipios. Aínda que a actividade se centra, según que a temática sexa as fortificacións ou sexan os mosteiros nunha das vilas, a valorización é conxunta de todo o patrimonio de todo ese territorio, non? E igual fan falta iniciativas máis nesta liña e non tan centradas cada un pois na súa fortaleza, na súa vila, no seu castro, e ter unha visión un pouco máis, unha posta en valor, unha valorización un pouco máis desde o punto de vista territorial de todos esos recursos. Sí, no, eu non entrei nas iniciativas que se están levando a cabo neste momento. Sí é certo que isto mudou e por eso quería traer, trouxen o exemplo de Goián, porque o espazo Fortaleza entra dentro desas outras iniciativas. Hoxe en día sabedes que están as eurocidades, hai unha serie de proxectos transfronteirizos, de feito neste momento, eu participei hai uns meses nunha mesa de traballo, sí que se están facendo moitas cousas conxuntas. Pero a min interesábame analizar como, a pesar de todo, seguimos creo que nos sigue faltando a pata das comunidades, non? E sí que é certo que é moi, moi difícil chegar a elas desde unha perspectiva unidireccional. Nós, por exemplo, o que intentamos facer no seu momento, dende o coñecemento que podíamos ter, é identificar os intereses locais con respecto a cada un destes elementos e incluso a memoria que cada un destas comunidades locais tiña destes lugares para facer propostas que foran nesa dirección, de xeito que foran atractivas ás comunidades locais, pero eso sempre dentro dun eixo que entenderá dende a perspectiva territorial, non? Creo que é necesario incluir para meter esa outra parte antropólogos e antropólogas neste tipo de proxectos que normalmente non se conta con eles, pero que son importantes precisamente para recoller esa outra parte comunitaria, non? E sí que é certo que, claro, nós podemos falar hoxe dende certa perspectiva, pero levamos traballando aí desde o ano 2003, é dicir, estamos falando de 15 anos, en moito tempo, non? Bueno, a veces un elemento de integración es también el lenguaje. Me ha encantado eso de la isla dos Amores y os Castelo da Froita, ¿no? Bueno, me parece que el lenguaje también es importante frente a esos paisajes de guerra. Bueno, moitas gracias, Rebeca, porque has hecho unas conclusiones muy, muy interesantes de la xornada. Bien, en esta parte ya de la xornada se han dicho muchas cosas. La palabra a paisaxe cultural ha aparecido varias veces, sobre todo en relación a la escala territorial con la que tenemos que aproximarnos a lo que es el paisaje de los ríos y que luego comentaremos que formará parte de las conclusiones, ¿no? Los ríos son naturaleza y artificio. Hay en Galicia geógrafos como Augusto Pérez Alberti o Francisco Ría Parjas, que han escrito, Paco Ferreiros también, Francisco Ferreiros, que han hablado de los ríos desde el punto de vista morfológico, desde el punto de vista ambiental, y es una variable fundamental para aproximarse a los ríos, incluso desde sus procesos de formación. Por lo tanto, son los ríos naturaleza, ¿no? Pero a manera con que el hombre se ha ido apropiando, de alguna manera, las márgenes y riberas, ¿no? A través de construcciones para aprovechamiento de sus recursos y sus aguas, está detrás de estas jornadas en donde hemos ido construyendo paisajes en donde los ríos no son reconocibles, sin as pontes, sin os muiños, sin as ferrerías, sin os batáns, sin as fábricas hidráulicas que transformaron la energía hidráulica en una energía mecánica, ¿no? Por tanto, es desde esa doble aproximación como naturaleza y artificio como tenemos que aproximarnos a los ríos, ¿no? Dentro de definiciones que pueda haber del paisaje cultural, una es la que recoge lo que es la Convención de Patrimonio Mundial, que en parte recoge la Ley de Patrimonio de Galicia, como obras conjuntas de la naturaleza y el hombre, ¿no? Que tenga unos valores desde el punto de vista de la integridad y de la autenticidad, ¿no? O me gustó bastante la definición que dio ayer Mar Lozano, como percepción de la acción del hombre y la naturaleza en el espacio y en un tiempo concreto. Una de las reflexiones que estamos haciendo es que la valoración que podemos hacer hoy del patrimonio cultural Y los paisajes culturales tienen que ver con una percepción actual que no necesariamente es la percepción que existía hace poco tiempo, ¿no? En la xornada de ayer nos hemos referido no solamente a Galicia, sino sobre todo a otros exemplos, ¿no? Por lo tanto, yo voy a seguir, digamos, la misma pauta, haciendo reflexión de forma rápida, el tiempo ya reducido después de la primera intervención, otros ejemplos, ¿no? Sobre todo de la naturaleza territorial con la que se enfrentan, digamos, otras comunidades autónomas respecto al paisaje cultural de los ríos, ¿no? Este es el Valle de Nansa, en donde hubo un proyecto financiado por la Fundación Botín. El Valle de Nansa está en Santander, intentando buscar otras alternativas a la economía. El tema económico es un tema muy importante respecto a lo que es la revalorización del patrimonio cultural, en donde a mayores del río como espacio natural hay todo un patrimonio que tiene que ver con las ferrerías, como esta que ustedes tienen abajo, es la ferrería de Cades, una ferrería que tiene y que está representando en este momento un atractivo turístico para el Valle de Nansa, o como determinados puentes, como el puente de las Herrerías. Por tanto, hay otras comunidades autónomas ya que se están enfrentando con los ríos desde una escala mayor de ese patrimonio singular que hoy podemos caracterizar desde el punto de vista cultural, ¿no? Otro ejemplo que les traigo es el río Lea. El río Lea está en el País Vasco. Es un río relativamente pequeño, es un río que apenas tiene 30 kilómetros, pero en donde hoy, dentro de esa selección de los 100 paisajes culturales a las que ayer se refería, de una publicación que se hizo del Instituto de Patrimonio Cultural, está recogido, conjuntamente con otro río también del País Vasco, ¿no? A mí me interesa mucho no solamente la parte del patrimonio cultural, en donde están las represas, como estas presas de Bernardo Villarroel del siglo XVII, que daban acceso a las ferrerías, a toda una explotación del punto de vista del río, sino me interesa también la capacidad de interpretación de todos estos valles a través de un centro de interpretación que se construyó en la cabecera de Lea, con una calidad de diseño en donde esa calidad de diseño llega también a as pontes, digamos, a los pasos correspondientes de los ríos. Por lo tanto, en la medida que sepamos intervenir sobre estos paisajes culturales, también desde la calidad de proyecto, la gente lo va a ir interiorizando de forma creciente. Aquí, en este caso del río Lea, forma parte también del recorrido de lo que es el Camino del Norte. Por lo tanto, la manera como hacemos atractivos también los recorridos de las márgenes de los ríos, ligándolos a determinados caminos históricos, contribuyen a la puesta en valor. Si uno visita las márgenes del Lea en un domingo, pues se encuentra, o en un sábado, se encuentra con excursiones de gente en donde la línea que decía Rebeca, los ciudadanos lo han hecho suyo las márgenes y han hecho suyo este patrimonio. Y si alguien pregunta por la presencia de las presas, que es como un elemento patrimonial bastante desconocido, pues todo el mundo las identifica. Por lo tanto, digamos, una sociedad que lo ha hecho suyo, ¿no? En el caso de Castilla, del Duero, del Douro en Portugal, ciudades como Zamora conservan los recuerdos de las aceñas marineras, perdón, de las aceñas harineras, Lo que tiene abajo es la aceña de Olivares, una aceña restaurada, pero cuando nos acercamos a Zamora, ayer decía Xoán Carmona, o decía Juan Luis de las Rivas, cómo las ciudades castellanas se miran desde los ríos. Hay una mirada especial desde los ríos, y cuando miramos la ciudad estamos mirando también este patrimonio de lo que es el pie de las ciudades, ¿no? Que tiene que ver con patrimonio de puentes, que tiene que ver con patrimonio de las aceñas, que tiene que ver con las presas. Es decir, ayer hablábamos de los muiños, pero también de las presas, de todas esas fábricas hidráulicas en torno a los ríos, que son incomprensibles sin las infraestructuras hidráulicas. Por lo tanto, todo un sistema hidráulico que justifica esta transformación de la energía hidráulica en la energía mecánica, ¿no? Lo mismo cuando vamos y atravesamos el río Duero en Tordesillas, por el puente de origen medieval, nos encontramos con la ruina de una aceña también harinera. Por lo tanto, no, en Castilla no siempre ha habido el mismo tipo de políticas desde el punto de vista cultural, aunque son elementos reconocidos desde el punto de vista patrimonial, pero frente a las aceñas de Zamora restauradas, aquí nos encontramos con unas aceñas en ruína, ¿no? Salamanca, que se citó ayer también por parte de Juan Luis de las Rivas, es un centro histórico, un patrimonio de la humanidad, como gran parte de los centros históricos españoles, que como muchas ciudades castellanas ha vivido de espaldas al río, ¿no? Recientemente, ¿no? Sin embargo, los ríos eran elementos de vida, ¿no? Y a mayores de los puentes, el puente romano de Salamanca, que luego tuvo distintas ampliaciones, nos encontramos con fábricas, con presas de una sillería extraordinarias, para el desvío correspondiente del agua hacia las propias fábricas. La fábrica hoy está convertida en un museo. Por tanto, ese tema de los centros de interpretación relacionados con las fábricas es un elemento importante para poner en valor todo este tipo de recursos. Sin embargo, en la otra margen, pues hay una aceña abandonada que en su momento se intentó o se hizo una restauración, pero que la sociedad no se reconoció, digamos, en el uso de esa aceña. Sin embargo, cuando caminamos por las márgenes del río Tormes, nos relacionamos también con ellas, nos relacionamos con las ruinas correspondientes, ¿no? Por tanto, hoy las intervenciones se están haciendo en las márgenes de los ríos desde el punto de vista paisajístico también contribuyen a la puesta en valor de las fábricas hidráulicas de las márgenes de los ríos, ¿no? He traído también el caso de Córdoba, en torno a los países árabes, perdón, en torno a la parte musulmana de la península. Aquí tenemos una herencia muy importante, incluso en el propio lenguaje de los 8 siglos que convivieron los cristianos, los judíos y los árabes, en donde se refleja en lo que son los centros históricos de las ciudades y se refleja en la presencia de, no solamente esto es una zuda que se llama de la Albolafia, para elevar el agua a Córdoba, todos los ingenios para elevación del agua a las ciudades es un tema muy interesante, pero que fracasan prácticamente hasta la máquina de vapor, el ingenio de Juanelo Turriano para elevar el agua a la ciudad de Toledo a través de distintos escalones, pues fracasó de alguna manera y fue la máquina de vapor la que permitió elevar el agua a las ciudades, ¿no? También, aunque hubo un intento de restauración de esta zuda, hoy la encontramos en un estado de abandono. Sin embargo, no podemos entender el paisaje del Guadalquivir en Córdoba sin esa presencia constante como memoria de estas ruinas, de estos ingenios hidráulicos, de un río que en su momento estaba lleno de fábricas de papel. Es decir, la apropiación que históricamente se ha hecho de los ríos no tiene nada que ver con las ruinas con las que nos podemos relacionar en los grandes ríos españoles, como en el caso del Guadalquivir, ¿no? Otro ejemplo, digamos, a nivel español tiene que ver con un tema que se citó ayer, lo citaba Juan Luis de las Rivas en lugar de los canales de navegación. Los canales de navegación fueron obras ilustradas de la segunda mitad del XVIII, en donde seguimos el modelo francés para intentar unos canales que comunicaran mares, que comunicaran cabeceras de los ríos, ríos navegables como los ríos europeos, con los mares, el mar Mediterráneo con el mar Atlántico, del cual formaba parte un canal que fue uno de los primeros canales que sucedió en Francia, que es el canal de Midi, que les aconsejo visitarlo desde Toulouse hasta la desembocadura en el Mediterráneo, ¿no? En España, dentro de este proyecto ilustrado, fuimos fundamentalmente capaces, aunque con limitaciones, de construir durante prácticamente un siglo. Incluso trajimos a un ingeniero francés como era Carlos Lemaur, que proyectó este edificio. Es decir, a Lemaur le trae el marqués de Ensenada a mediados del XVIII para el proyecto fundamental de los canales. Lo que pasa que en ese momento los ingenieros militares tenían competencias en el proyecto de obras de edificación, o a mantener luego los ingenieros durante el XIX, ¿no? El proyecto de los canales son una obra hidráulica a gran escala, desde las presas de captación. Lo que tienen ustedes arriba a la izquierda es la presa de Alar de Rey, es una visita que les recomiendo, es donde nacía el canal de Castilla, que tenía un extremo en Medina de Río Seco y otro extremo en Valladolid, que citaba ya en Juan Luis de las Rivas, ¿no? Pero Alar de Rey, simplemente nacimiento, es un tema muy interesante, con fábricas, puesto que eran unos elementos a través de los cuales se intentaba no solamente transporte, sino de fomentar la riqueza de la nación. Este es un tema importante. Hoy existe un ministerio de fomento cuya herencia es del XVIII, en donde a través de las obras públicas intentaba fomentar lo que es la herencia de la nación. Esta es una parte a la derecha del canal de Castilla y el otro gran canal que se consiguió construir en el siglo XVIII, que iba a comunicar el Cantábrico con el Mediterráneo, pero que solamente se construyó el tramo correspondiente entre el Bocal. Bocal es una visita que merece la pena, con un parque ajardinado en donde nace el Canal Imperial de Aragón, descendiente de una anterior acequia, en donde ahí se pueden relacionar con la presa, que es la presa de Pignatelli. Pignatelli fue uno de los promotores del canal, y con un edificio que es el edificio de la Casa de Esclusas, lo que regulaba de alguna manera la derivación del agua del río Ebro hacia el canal. El canal es una obra artificial. Parte de los canales españoles fracasaron como consecuencia de la limitación del agua y luego se reutilizaron, como el canal de Castilla, o para abastecimiento o para el riego. Pero forma parte también de ese patrimonio, de ese paisaje cultural ligado a los ríos, las obras que construimos en los grandes ríos para desviar el agua hacia los canales de navegación, ¿no? Y ya ayer se ha hablado de ese paisaje industrial relacionado con los canales, ¿no? Traigo el río Llobregat. El río Llobregat es muy interesante, sobre todo porque se han hecho estudios por parte de la Universidad Politécnica de Cataluña, promovidos por la Diputación, un papel importante de las diputaciones, no solamente la administración autonómica puede jugar un papel en este sentido en la protección de este patrimonio. El río Llobregat, que baja de los Prepirineos, que está detrás, digamos, de la industria textil de Cataluña, con fábricas como la que tienen ustedes abajo a la izquierda, que es la fábrica de Cal Vidal hay otra muy cercana que es la de Vilamodiu, en donde no solamente la fábrica, sino los poblados, con una arquitectura industrial muy interesante de finales del XIX y de principio del siglo XX, y con la posibilidad de visitar museos en torno a todo un aprovechamiento industrial, en este caso de este río, ¿no? Con una presencia de puentes, el puente de Martorell es un puente romano, pero modificado a través de la estructura medieval, aunque conserva señales romanos, y con la derecha con un puente que también se llama el puente Martorell, que proyectaron dos grandes ingenieros españoles, José Antonio Fernández de Ordóñez y Julio Martín Calzón, intentando respetar incluso la propia forma de las pilas, la estructura y la forma del propio puente medieval. Por tanto, vuelvo a esta imagen del río Lea, ¿no? La intervención sobre todo este territorio con sensibilidad implica que cuando hagamos restauraciones de puentes, restauraciones de presas, o cuando intervengamos o de edificios, de molinos o de fábricas hidráulicas, intervengamos con una sensibilidad a todo este paisaje cultural, ¿no? Lo que tienen arriba es la sequía, la sequía que alimentaba el agua a Manresa. En Manresa tienen ustedes también un museo muy interesante relacionado con los temas del riego y del agua, una sequía que se conserva en parte, aunque una vía rápida que se construyó paralela al río Llobregat rompió de alguna manera esa continuidad, pero ligado a los ríos está todos los sistemas de explotación y de riegos, ¿no? Que ayer María del Mar Lozano hacía referencia incluso en relación a los poblados de colonización. Béjar es una villa de Salamanca elevada. Todo el tema de los emplazamientos de estas villas históricas es muy interesante, pero que tiene un río, que es el río Cuerpo del Hombre, en donde la historia de Béjar, de alguna manera, está en las formas de explotación del río. Desde unas primeras fábricas también harineras, a los batanes, a todo un proceso de industrialización y además con capital de fuera, fundamentalmente con capital holandés, que se produce ya a partir del siglo XIX, ya con la aplicación de la máquina de vapor, ligado a la explotación de las lanas. Toda la economía castellana está muy ligada a todo el tema de la mesta, de las lanas, de la forma de explotación de los paños correspondientes, sustituyendo a la máquina de vapor a los anteriores batanes. Con una presencia de puentes, hay un doble puente en arco, con una presencia de las represas correspondientes para acelerar el agua. Es decir, estas ubicaciones iniciales se producen en tramos de ríos que tienen una gran pendiente, porque tienen unos caudales que permiten mover las fábricas hidráulicas, ¿no? Pero el hombre actúa y potencia, digamos, lo que es la energía de la naturaleza a través de los saltos correspondientes que llegan a la escala de las presas hoy en día que ayer nos enseñaba Joan Carmona, ¿no? El río Allariz, el río Anoia en Allariz es un río especial por muchas cosas, ¿no? Ahí restauramos un puente, como el puente de Freixo, un puente romano muy interesante ya a finales de los años 80. Es un río intermedio dentro de la escala de los ríos de Galicia, ¿no? Pero todo el proceso de recuperación del río ha sido dirigido por un plan especial, ¿no? El hacer un plan especial no significa nada. Hay ciudades y centros históricos que se han hecho planes especiales. Yo explico a mis alumnos de urbanismo, de ordenación de territorio y de paisaje que las intervenciones de territorio tienen una componente política que es muy importante para entender actuaciones adecuadas y actuaciones inadecuadas. En La Coruña hay un plan especial, pero el centro histórico de La Coruña sigue estando igual que hace muchos años, ¿no? Por tanto, la componente política de cómo una administración apuesta políticamente con un instrumento urbanístico como es un plan especial por recuperar el río, un río en donde existían fábricas de curtidos. Ayer Xoan Carmona se refería a estas fábricas, una parte importante de la economía gallega, a mí me parece importante. Por lo tanto, no es solamente la componente patrimonial desde la gestión de una dirección como la Dirección de Patrimonio Cultural, sino que es la componente de planificación que ayer introducíamos, incluso otras escalas, o la componente que tiene que ver con la planificación de la escala intermedia a nivel de planes especiales, la que permite reorientar, digamos, políticas que tienen que ver con la recuperación de ese patrimonio. Patrimonio que tiene que ver con los puentes. El puente de Vilanova lo habíamos recogido en el libro Pontes Históricos de Galicia, que publicamos ya en el año 88. Patrimonio de presas. En España hay un catálogo que se publicó también en el año 88, 89, de presas antes de las grandes presas de la segunda mitad del siglo XX, también dirigido por Fernández Ordóñez, patrimonio de paseos fluviales o intervenciones como esta de César Portela. César Portela es un arquitecto que tuvo una intervención muy importante tanto en la redacción del plan especial como en la recuperación de las fábricas de curtidos, que no he traído ninguna fotografía, que algunas están convertidas en restaurantes o museos, pero la visita a Allariz merece la pena de una intervención ligada a instrumentos urbanísticos de recuperación de un borde de un río dentro de la escala local, no de la escala territorial, ¿no? Traigo también el río Arnoya en un tramo próximo a Allariz, es muy interesante también la carretera 19, hoy abandonada por la autovía, de esa presencia de las represas, de cómo se van deteriorando progresivamente. Por tanto, ese inventario que luego comentará Roberto Arias, hay una presencia importante de las represas, de estas infraestructuras hidráulicas, de accesos molinos, ¿no? De as Pontellas, no solamente son los puentes históricos, sino as Pontellas. Pontellas es una parte fundamental de lo que es el patrimonio cultural de Galicia. Yo viví, cuando me inicié profesionalmente en Galicia en los años 80, la destrucción que se hizo de las Pontellas por parte de ingenieros de caminos, ingenieros agrónomos, dentro de procesos de concentración parcelaria. Nosotros, en el libro de Pontes Históricos de Galicia, escribimos sobre las Pontellas en la introducción, no la recogimos dentro del catálogo de los 50 puentes que hicimos, pero es un patrimonio esencial de Galicia. Yo luego, digamos, me he vengado, de alguna manera, en la recuperación de caminos históricos, recuperando estas formas de las Pontellas, a veces con problemas con los elementos que gestionan el agua en el dominio público, porque las Pontellas son rebasables por las aguas, ¿no? Hice una pontella para el camino de Fisterra, cerca de Pontevedra. Hice una pontella también para el camino de Muxía a Fisterra, bueno, y algunas otras más en este sentido, que siempre hay que convencer a la administración hidráulica frente a esos periodos de retorno de 100 y de 500 años que a veces nos exigís, de que nos estamos ligando con toda una memoria histórica de transición y de continuidad de los caminos históricos, en donde si hiciésemos los puentes que nos exigen los periodos de retorno de las avenidas de los ríos, estarían fuera de escala respecto a los propios ríos, mientras que estas pontellas, que forman parte de la ingeniería, digamos, tradicional, están a la escala de los propios ríos. Todavía hay caminos históricos, como algunos tramos de caminos franceses o del norte, cuya continuidad se está produciendo a través de las pontellas de piedra, con estos vanos adintelados o los pasos correspondientes de madera. Aquí hay una intervención de un escultor que se llama Agustín, se llamaba, me parece que murió hace poco vi en la 2 un reportaje muy interesante sobre la figura de este escultor y sus conflictos en el País Vasco, que es Agustín Ibarrola. Agustín Ibarrola en su momento se reconoció en la relación con la naturaleza, en la pintura de los árboles o la pintura de las piedras, por lo tanto, un parque en torno a la Arnoya, a través de la intervención en las propias piedras. Por tanto, la acción del hombre no con construcciones, sino simplemente con la pintura, señalando la huella, de alguna manera, la acción del hombre a través de la propia pintura, ¿no? Traigo también el caso de Mondariz, del río Tea, un río transformado con las puentes, el puente de Cernadela, lo recogimos también en el libro Pontes Históricos de Galicia, con presas que han desaparecido, es la ruina de una presa que desviaba el agua a los molinos, con todo un, digamos, paisaje cultural al cual nos aproximamos, con la presencia de balnearios, de lavaderos, bueno, todo un patrimonio, digamos, un paisaje cultural que está detrás de estas jornadas, ¿no? Traigo también algo que se ha comentado ayer, el río Ponte Maceira. Es un puente que en su momento restauré, pero que al mismo tiempo, a través de distintas intervenciones a principios de los años 90, me permitió restaurar los lavaderos que estaban en ese muro, con un nuevo acceso a toda la zona del puente, con la construcción de algunas pontellas también para acceso al río, con la recuperación de bancos y del pavimento de ambas márgenes, con la restauración también del molino, es decir, actuaciones que tienen que ver esta palabra que está de moda, integrales, digamos, de entorno a entorno, en donde no es solamente el puente, que son todo un entorno construido en torno a los propios ríos. Lugares como Ponte Afonso, en la desembocadura del río, un puente que necesitaría algún tipo de intervención por parte de la administración, demoliendo lo que es el ensanche correspondiente, reconvirtiéndolo en un puente peatonal o con una sola dirección, por lo tanto, intervenciones todavía que quedan pendientes por parte de los puentes. Ayer Joan Carmona citaba esta central del Tambre. Es una central muy interesante dentro de esa colaboración que se produjo entre arquitectos, ingenieros en un momento determinado, aunque esta central es de los años, de finales de los años 20, ayer decía Joan Carmona que fue una apuesta de la Sociedad Eléctrica de Electricidad antes de Fenosa, contratando a un arquitecto por todos conocido, que es Palacios, para intentar dar una imagen de la propia corporación. Por lo tanto, las sociedades también se han reconocido en este tipo de centrales. En España hay un patrimonio ligado a las centrales muy interesante. Había una azud en el río Tambre, en donde hoy está la presa que había construido la Sociedad Gallega de Electricidad en los años 50, por tanto hoy desaparecido, del cual se desviaba desde un canal en donde se producía el salto correspondiente que movía las turbinas, ¿no? Esa es la obra hidráulica, una obra que hoy se reconoce también en el paisaje de las presas, pero a mayores las sociedades se querían reconocer también en las propias centrales, ¿no? Una central muy reivindicada desde el punto de vista patrimonial, la central de Proaza, que está en Asturias, también una intervención de Alberto Palacios, perdón, de Palacios, de padre e hijo, perdón, no de Palacios, de Vaquero Turcios, al cual el museo... Vaquero Palacios, perdona, Pablo, de Vaqueros Palacios, al cual el Museo ICO ha realizado recientemente una exposición con un catálogo magnífico, exactamente, que proyectó la central correspondiente. Pero ya en estas etapas del curso, con cenas, ya lo que uno tiene es un cansancio brutal, ¿no? Y luego el tema de la maquinaria hidráulica, que ayer hacía referencia también Joan Carmona, una maquinaria perdida, pero que puede formar parte, lo forma en Proazas. En Proazas, cuando uno visitamos Proaza, nos encontramos con la maquinaria en lo que es el entorno de la propia central, o aquí pues hay un recuerdo, digamos, de la maquinaria, es fundamental para esas centrales. Pero hay centrales, por ejemplo, la Letra de Viesgo en Cantabria, extraordinarias, con unas edificaciones fundamentalmente de pie de ladrillo, con una combinación fundamental. Lo digo en este sentido porque hay una arquitectura o ingeniería, no sé cómo llamarlo, muy interesante relacionado con los edificios correspondientes de las centrales hidráulicas, ¿no? Voy a terminar enseguida en todo el tiempo, voy a intentar reducirme. Este es un... Galicia tiene también una... nos relacionamos con un patrimonio de la agrupación de molinos. De hecho, en la calificación que luego comentará Roberto de este inventario de obras hidráulicas, había una clasificación en distintos criterios, ¿no? Y el primer lugar era criterio de accesibilidad, criterios patrimoniales. En primer lugar lo ocupaban los muiños de Folón Picón, por todos conocidos. El segundo, el muiño de Pozo de Cachón. El tercero, una ferrería. El tercero, cuarto, una fábrica de curtidos, bueno, así sucesivamente. El quinto, un lavadoiro, el lavadoiro das Cascas en Betanzos, ¿no? Por lo tanto, una clasificación que es fundamental desde el punto de vista de la puesta en valor. Es decir, los bienes, ayer decía que tenemos del orden de 27.000 muiños en Galicia, por lo tanto esa selección es interesante. En este inventario me parece que seleccionasteis del orden de 120 o 127 con las fichas correspondientes. Por lo tanto, esa selección es fundamental para relacionarnos con este patrimonio cultural, ¿no? Ahí aparecen roteiros como a Costa da Goa, que está cerca de, está en Herbes, en Carral, con una sucesión de molinos aprovechando las pendientes correspondientes del río. Significan también zonas de estacionamiento ligadas a estos aprovechamientos, significan senderos correspondientes que partan también de los lugares que se visitan. Por lo tanto, todo un proyecto a escala local o territorial que tiene que ver con la recuperación de este patrimonio, ese patrimonio de los muiños, ¿no? Un río central en lo que es Galicia es el río Miño, ¿no? Yo reivindico que el río Miño sea un paisaje cultural. Es decir, no solamente tramos correspondientes de, como antes hemos visto en el río Lea, sino que el río Miño, sobre todo también con todo lo que nos ha contado ahora Rebeca, la aproximación a un río como el Miño y también como el Sil, independientemente de los condicionantes que existen, significaría el realizar un plan, primero de los documentos de ordenación del territorio y luego los documentos directores, para poner en valor un río que es el eje central, digamos, de Galicia, ¿no? Por tanto, a través del diálogo con las administraciones, ayer estuvo el presidente de la Confederación Miño-Sil, persona sensible, me pareció esto todo más de patrimonio, y luego en mesa redonda estará el comisario de aguas. ¿Cómo nos enfrentamos dentro de una política urbanística que es la gallega, fundamentalmente apoyada en planes urbanísticos, con todas las dificultades del mundo de la escala local, con planes que hagan referencia a una escala territorial como la escala de los ríos? Es un debate que a mí me parece importante, en donde la nueva ley de Galicia ya nos permite esta declaración de paisaje cultural, no solamente de la Ribeira Sacra, ahora que comentaré, sino de todo un río, de todo el entorno a un río canalizado, ¿no? Desde as fontes, fonte del Pedregal del río Miño, desde los mosteiros, como el monasterio de Meira, desde los castros, como el castro de Viladonga, desde as pontes, esto también es un puente que restauré y demolí el ensanche correspondiente y actué sobre el entorno, que es la ponte de Rábade, estaba colgada de cables por todas partes. Es un puente muy interesante porque por ahí pasaba el Camino Real, puente de origen medieval, pero tenía la ampliación correspondiente del Camino Real 18, la carretera de Madrid del 18. Por lo tanto, todo un patrimonio que es una mezcla de patrimonio natural, de los ríos, de los líquenes correspondientes y de las márgenes correspondientes que van hasta la presencia de los castros o de los propios mosteiros, ¿no? La Ribeira Sacra es en este momento hay un proceso de conversión de la Ribeira Sacra en patrimonio de la humanidad. En un equipo con la Universidad de Santiago hicimos un estudio, me tocó toda la parte hidroeléctrica, que fueron varios tomos, y toda la parte de los camiños, de las sendas, de los miradoiros. Es un paisaje cultural, es una obra construida por la naturaleza y el hombre, en unos tramos encajonados, en donde la acción del hombre a través de las distintas presas no ha sido capaz de transformar la escala naturaleza, con un paisaje que tiene que ver con los poblamientos en las márgenes, en unos lugares, en emplazamientos especiales. No solamente las fortificaciones estaban en emplazamientos especiales, sino que los poblados estaban en emplazamientos especiales. En los poblados, los núcleos rurales en Galicia, sabemos que no los podemos entender exclusivamente desde las construcciones correspondientes, sino una escala que va más allá de las propias construcciones y tienen que ver con los aprovechamientos agrícolas de los terrenos cultos y los mal llamados terrenos incultos. Hace poco intervinimos aquí en una jornada que organizó Peguerto Saavedra, en donde no se entiende el rural de Galicia sin los montes, de esa relación biunívoca que existía entre o agro y o monte, ¿no? Cuando uno visita los ríos, por ejemplo en el País Vasco, como el río Lea, y habla con gente mayor, una de las cosas que lamentan es la pérdida de relación que habían tenido desde nenos, desde niños, con los montes. Por tanto, esa relación entre el monte o el monte ocupados por otro tipo de aprovechamientos, ¿no? Lo que tienen ahí a la izquierda arriba es la presa de los Peares, es la primera presa que construyó Fenosa en el Miño, en donde obtuvo la concesión integral. El salto de escala al que se refería ayer Xoán Carmona tiene que ver con los aprovechamientos de los ríos a gran escala. Hay toda una historia muy interesante detrás de estos aprovechamientos integrales. Por ejemplo, De los aprovechamientos del Duero, con personajes como Orbegozo, un ingeniero de caminos que fue capaz de convencer, porque son ríos limítrofes, en este caso a Portugal, de un aprovechamiento conjunto de lo que son los arribes del Duero, con una presa que es una presa de los años 30, que es la presa de Ricobayo. Es verdad que la política de presas se ha relacionado más con la posguerra, pero ya había una política de presas anterior muy importante, apoyada fundamentalmente primero en los riegos. Hay un personaje de finales del XIX que es Joaquín Costa, con todo el regeneracionismo después del desastre del 98, con la pérdida de las colonias, en donde reconoció que promocionó de alguna manera que una esperanza de España era la política de los riegos. Y ahí estaba también todo el tema de la construcción de nuevas presas que están haciendo antes de la guerra. Presas muy interesantes, algunas incluso por la limitación del canal de Castilla en lo que es la provincia de Palencia, en lo que es la cabecera de los ríos y de León, ¿no? Pero el salto de escala se va a producir después en la posguerra con las concesiones. Ayer nos ponía Xoan Carmona los banqueros, de alguna manera, que estaban detrás de estas concesiones, estos aprovechamientos y de ese reparto del paisaje que decía ayer Xoan, de las cuencas de los ríos entre el Miño y el Sil, entre Iberduero, que se llamaba antes de hoy llamarse Iberdrola, en donde aprovechó el Sil con presas importantes. Esta es la presa de San Estevo de Sil, todo el paisaje del Sil con el monasterio correspondiente, con la presa, con los caminos que bajan desde el monasterio hasta la antigua estación de ferrocarril, que es un tema muy interesante, unos caminos de un enorme valor paisajístico, que no son caminos de Santiago y que se conservan, por tanto, paisajes con los que nos podemos relacionar, incluso que recorren las márgenes del propio monasterio de San Estevo, con todas estas obras hidráulicas que eran obras a gran escala, significaban toda una serie de maquinarias desde el punto de vista de la construcción que todavía se conservan, tanto en la presa de los Peares como en la presa de San Estevo de Sil, con poblados muy interesantes que ustedes pueden visitar, con casas en donde vivían, digamos, los directivos que tenían una visión privilegiada sobre las propias presas. Todavía no hemos llegado, sí, en el caso de las presas de la guerra, una cierta reivindicación desde el punto de vista del patrimonio cultural de las propias presas, sobre todo las más inmediatas, pero les quiero decir en este sentido que estas presas en los años 60, San Estevo de Sil formaba parte de una exposición en España de las presas que se realizó en el MoMA de Nueva York, durante una reivindicación de una sobreingeniería, las cuales estaba reconociendo en este momento. Paisajes transformados, en este caso me parece que son fotografías solo del Miño, sí, tengo miles de fotografías de la Ribeira Sacra que tuve que hacer a través de ese trabajo, de unos aprovechamientos que tienen que ver con del aprovechamiento desde el punto de vista de la navegación, ¿no? De un patrimonio que tiene que ver con los ocalcos. Aquí, a diferencia del Alto Douro de Portugal, que es el patrimonio de la humanidad, desde principios del siglo XXI no hemos sido capaces de reivindicar. Yo tengo dudas en este momento. En Portugal hubo un consenso social y aquí no ha habido el suficiente consenso, sobre todo desde el punto de vista del ámbito de protección de la Ribeira Sacra. Esto es un debate que tuvimos en jornadas que organizamos aquí respecto al patrimonio de la obra pública, ¿no? Termino con esta imagen, de esto es en tiempo reducido, que tiene que ver con lo que ha dicho Rebeca, ¿no? De ese contexto territorial de las fortificaciones de Aspontes, es un puente de finales del siglo XIX, un puente de ferrocarril de carretera. El ferrocarril dejará de pasar dentro de poco, todavía se mantendrá el uso, en este momento la gestión es por parte de Portugal, que comunica una fortificación extraordinaria que es la fortificación de Valencia do Miño, a la que antes se refería Rebeca, con la parte de Tui, con un paso de barcas que no estaba exactamente ahí, que comunicaba ya la vía perloca romana dentro de todo el recorrido de la franja litoral. Fortificaciones, pero también pesqueiras. Dentro de ese aprovechamiento integral del Miño, la concesión de ese aprovechamiento que consigue Fenosa a través de un personaje central en lo que ha sido Galicia, la Galicia moderna, que es Pedro Barrié de la Maza, y también de la familia de Pedro de la Maza, de Pastor. Ayer hablábamos del abastecimiento de agua de A Coruña, de cómo eran los ríos con las pesqueiras correspondientes, ¿no? Conocemos las pesqueiras de do Miño a través de trabajos de los años 80 de César Portela, en donde el hombre, en esa acción sobre la naturaleza, dirigía de alguna manera las anguilas a los lugares en donde colocaba las cestas correspondientes para coger, ¿no? Pero no solamente tenemos pesqueiras en el Miño, están en la margen derecha de esos pescadores que ustedes tienen ahí, enfrente de la fortaleza de Monção, que es una fortaleza que merece la pena visitar. Enfrente está la fortaleza de Salvaterra. Sino que también tenemos pesqueiras en Arnoya, tenemos pesqueiras en otros tramos del Miño. Los embalses que han transformado de una forma radical el paisaje de los ríos, podemos relacionarnos a veces con ellos. La presa del Tambre, a la que antes me refería, supuso el traslado de Portomarín, de la doble villa que existía en ambos lados de Portomarín, con la presencia del puente, la ruina del puente, el puente Miñá, y con la presencia de las pesqueiras. Pesqueiras que a través de estas orientaciones, digamos, triangulares, orientaban a los pescadores, que además se resguardaban en casetas correspondientes toda la noche para ir recogiendo el pescado, ¿no? Por lo tanto, ríos que nos están relacionando con la memoria, memorias de unas formas, digamos, de aprovechamiento de los recursos del agua, no solamente desde el abastecimiento de las fábricas hidráulicas, sino también de la propia pesca, ¿no? Bueno, esto es un poco lo que les quería decir dentro de la escala a la que seguimos defendiendo, con las que nos tenemos aproximando a estos paisajes culturales de los ríos, ¿no? En donde hay villas, en donde hay pontes, en donde hay pesqueras sobrealzadas de esos embalses con los que a veces solamente nos podemos relacionar en aguas bajas, ¿no? Por lo tanto, a veces los estiajes, que son fatales desde el punto de vista del aprovechamiento hidroeléctrico, son maravillosos desde el punto de vista de relacionarnos otra vez con estos paisajes, ¿no? Nada, moitas gracias porque he dicho muchas cosas en relación a todo esto. Bueno, empieza ahora la mesa, ahora empieza, perdón, empieza en un cuarto de hora la mesa redonda, que es una mesa aproximadamente de 2 horas, en donde había una intervención importante también de la Administración. No hemos hablado todavía de la xestión del dominio público que hacen las administraciones por parte de Aguas y por parte de la Confederación Hidrográfica del Sil. Por lo tanto, la doble mirada que puede haber del patrimonio cultural desde la preocupación por los bienes de interés cultural y de la xestión, digamos, del dominio público cultural, a mí me parece que la mesa siguiente va a ser muy interesante. Muchas gracias.